Entra no catálogo e no menú lateral selecciona Bibliografía recomendada por materia. Aparecerá unha queixa de busca onde debes escribir o nome da materia. Atención, moi importante, o nome da materia sempre debe estar en galego. A continuación, preme no botón Buscar. Na lista de resultados, localiza o que se corresponde co curso e o grado que estás buscando e fai clic sobre el. Amosarase a bibliografía recomendada para esta materia que está a túa disposición na biblioteca. Finalmente, preme no título da obra para ver o número de exemplares e a súa ubicación, a asignatura, o seu estado ou disponibilidade e o tipo de préstamo.